non adoita facer comentarios nos vídeos da romería vikinga, xa que collo que as imaxes falan por si soas deste acontecemento internacional, e non precisan de comentarios que as enriquezan. Mais este ano deronse acontecementos atípicos que deben ser aclarados, e por primeira vez farei algúns comentarios curtos que axuden a entender os motivos e a comprender, sobre todo, por que se deron. Moi rara vez se dá o caso de que as lanchas de protección civil teñen que facer uso de presencia neste acto. De feito, están aí para salvagardarnos ante calquer contratempo que se dé. Pero este primeiro domingo de agosto, no que se celebra a romería vikinga, que eu lembre é a primeira vez que se ten que achegar ata os participantes do público, para pedirlles que saen da auga para que poidesen arribar os dracars e continuar coa representación do evento. Os galegos adoitamos ser moi tranquilos e de algún xeito estamos acostumados a pasar por todo. E cando estas circunstancias se dan, sempre aparecen crápulas que queren abusar do que se lles dá ou do que se lles deixa facer. Este é o caso do Partido Popular, con respecto a Altos, que fai oídos sordos ao que o povo quere en favor dos intereses dun só paisano, dando a entender que por atrás corren as letras. A idea é seguir a facer os vídeos dos vikingos mentras a vida me deixe, sempre sin comentar. Como dixen, creo que non precisan deles. É unha romería na que se representa unha parte da historia da costa galega. Unha historia que afectou moito nesta zona, que de algún xeito foi motivo deste acontecemento, que xa leva unhas cantas edicións encima, e que se celebra sempre o primeiro domingo de agosto. Unha festa que comenzou cun xogo entre mozos de Catoira e que se celebra desde o ano 1961.
trascendeu hasta converterse en festa de interese turístico internacional no ano 2002. Habendo sido declarada en 1988 festa de interese turístico nacional, compre decir que non sempre se celebrou no mes de agosto, xa que empezou sendo celebrada o 29 de xullo do ano 1961.